método de Pilates é un método de entrenamento anaeróbico. Fundamentase no que son os seus principios básicos, de aí que a eficacia do que é o método Pilates está precisamente no que é a correcta execución da súa técnica. Son exercicios de suelo, de colchoneta, son dun nivel básico, porque Pilates, digamos que hai distintos niveles. Si en algo se pode diferenciar Pilates de outras modalidades, de outras disciplinas, é que sempre hai que partir do que son as características de cada unha das persoas. Pilates é, polo tanto, un entrenamento anaeróbico. Isto significa que está exento de calquer movimento que supoña impacto ou agresión ás articulacións. É un entrenamento no que ten múltiples beneficios. Trabállase fundamentalmente o que é o tono muscular, desde logo o que é todo o control postural, o que é a flexibilidade, é un entrenamento no que ten cabida todas as persoas. Pilates xa naceu como unha disciplina de rehabilitación, é dicir, o seu propio creador, de feito, ideouna para el, para a súa propia rehabilitación. E, desde logo, é un método idóneo para o que é toda a parte de rehabilitación posparto, claro que sí. Estou especializada tamén en Pilates, dou clases de Pilates de colchoneta, de mat Pilates, igual que Elsa, pero tamén estou agora traballando con unha máquina que se chama Reformer, que é unha cama, parece así un pouco raro, pero é unha cama que se desliza e que ten unha serie de resistencias que te axudan a facer todos os traballos e todos os exercicios que se fan na colchoneta, se pasan a facer neste aparello, que foi o primeiro que foi diseñado por Joseph Pilates, que é o que inventou, digamos, a técnica, que deu un nome tamén. E este Reformer, este aparato, o que si te dá, pois, é todas as ventaxas que traballas pola túa propia forza muscular que podas ir collendo, te fai que traballes con máis enerxía, con máis resistencia, fortalecendo maiormente o centro, que digamos que o centro, a zona do centro, que cando se traballa desde Pilates, da forma abdominal e lumbar, que se chama o powerhouse, esa zona a tes que controlar moito máis na máquina. É recomendable facer tamén unha sesión, polo menos, de suelo e outra tamén de máquina, para ir combinando as dúas e empezar a entender a técnica, porque a técnica se entende practicando.